Hoxe conmemoramos a vida do comandante presidente Hugo Chávez Frías, un homenaxe nacional e internacionalista que multiplica os seus significados na grave situación actual do país hermano. Nun acto, como non podía ser de outro xeito, reivindicativo e agora máis que nunca de urxencia, preludio de vida ou morte. Un acto para non esquecer, este é un acto de memoria militante. Quero e debo lembrar o primeiro cónsul da República Bolivariana de Venezuela. Debo lembrar a este cónsul porque nos acompañou de maneira definitiva a Fundación Dagar sendo padrillo político, e nunca mellor dito, que foi para nós embaixador da República Bolivariana de Venezuela na Galiza, David Nieves Blanc, e a súa compañeira Sara Godoy. Ambos entenderon a nazón galega, respeitándonos en igualdade de nazón a nazón. Un aplauso, inda que non está aquí. Este homenaxe non podría ser posible sen as colaboracións e o apoio das entidades da nazón galega que nos acompañan. E moi especialmente da CIGA, que non só nos acompañou, senón nos axudou absolutamente en todo momento a montar toda esa infraestructura. Un aplauso. Que hoxe nos acompañan. Mas non estamos todos, faltan os presos, non estamos todas, faltan as presas. Non estamos todas, faltan as presas. Non estamos todas, faltan as presas. Non estamos todos. Non foi, non é, non pode ser un acto funerario, nen fúnebre, nin por tanto unha de tantas celebracións funerarias meramente litúrxicas. Hoxe non vale cualquier discurso, non somos comparsa de ninguén. Somos militancia con memoria. Somos militancia da memoria. Facemos parte internacionalista dos e das que luitamos pola memoria dos e das revolucionarias do mundo, do xenocidio galego e de cualquier outro que o fascismo intermitentemente promove desde Washington, Berlín ou Madrid. Nen hoxe, nen nunca, agar reivindica, non nen celebra datas con mornos xogos florais, onde mornos ou mornas poetas composos executen esconxuros máis propios dunha queimada triste. Nen festas ranzosas de fin de curso e aínda menos o final da historia. Chávez demostrou nos 3 anos posteriores á queda do muro de Berlín que había esperanza. Mas pasaran quase 10 anos daquela súa derrota providencial, daquele discurso herxiano, daquele profético por agora. Triunfou contra o fantasma do fin da historia e contra aquele desasosego da bella esquerda europea cheia de complexos que aínda non logrou tirar. Hoxe celebramos a vida do Flamengo, a vida do comandante Hugo Chávez Frías e a herança encarnada na maioría da población venezolana que terá longa vida. Pobo armado, pobo respeitado. Pobo armado, pobo respeitado. Para celebrar a resistencia chavista preparada para combater o fascismo e defender as comunas e o poder popular construído por unha esquerda xenerosa que agora exixe máis do que nunca o avanzo sin freio cara ao socialismo. Hoxe, há 1 ano e 10 días, cando nós chorábamos a desaparición física de Hugo Chávez, o españolismo, o mesmo contra quen Bolívar loitou, e a esquerda ornamental española celebraban con brindes inesquerdistas acompañados de cínicos intelectuais domesticados, intelectuais orgánicos como Vargas Llosa, español de pabellón de conveniencia con a dereita máis ranzosa, a suposta desaparición do pesadelo chavista. Celebrado no Madrid colaboracionista de Merkel, o Madrid foro súbdito de Washington e Lambecus de Londres. Elas e eles achaban que sen Chávez desapareceríamos. Aquí estamos. Aquí estamos con a Venezuela combatente disposta a esmagar o fascismo.
No fue casual que Hugo Chávez decidiera, como mestre estratega que era, que Nicolás Maduro, chanceler desde 2006, artífice también a Carón, do comandante, fuese artífice da construcción de ese grande marco de cooperación latinoamericano do CELAC, UNASUL, ALBA, Banco do Sul, que além de dar apoio logístico e de cualquier tipo, impede invasións ipso facto e atenúa en grande parte os manuais golpistas. Ese reconhecimento regional vacina contra o fascismo nos 20 patrias e contra ese novo tiparte da dereita endóxina, o Guarimba Party. Saraivadas de incertezas televisivas continúan orquestrando a confusión. Unha irrealidade de círculo vicioso de Twitter migueletes, de Twitter trampa, tentan derrubar o proceso irremediável, irreversible, si permanecemos unidas, unidos no esencial para aprofundar na revolución. Mas non deberamos perder ninguna batalla, nin na lenguaxe. A legalidade invéntase, afigúrase, como os eufemismos do apoliticismo activo propugnado desde o fascismo comercial polos guarimba parte de toda parte do mundo. Ollai para España borbónica, con casi 40 anos de franquismo herdado, e quase 40 máis borboneando. Ollai para o imperiño, para a España inxerencista, a España da lei mordaza, a España de obreiros na cadeia e corruptos no poder, a España corrupta, a España decrépita. Nós non defendemos a legalidade, non esperamos ningún recoñecimento. Autodeterminados, autodeterminadas, somos antifascistas que defendemos a legitimidade, a luita obreira, a luita nacional. Defendemos a memoria dos povos que non debe ser deturpada como xa fora nosa, como continúa a ser, que non debe ser verniz para brillar nos grandes actos de Estado. A memoria ten unha utilidade, ten modos de empleo, antídoto contra a barbarie fascista, como método de desarticulación de guarimbas confusas como barricadas mentais, como sistema xeoestratégico de desarticulación da falsa equidistancia eurocéntrica. Non vou falar das 50 verdades, nin das 1500. Sería unha perda de tempo perante un auditorio convicto. Se somos atacados, se formos atacadas, defendámonos, utilicemos o dereito a autodefensa. Para quen duvide, nos estamos onde nos corresponde, situados, situadas no advento, no por agora chavista, con o amor revolucionario, con a mesma solidariedade do Che, con a ternura dos povos, explicar que non se faz revanchismo cando se defende a memoria do povo venezolano, cando se defende a revolución bolivariana ou a memoria de Chávez, é perverter ou colaborar na perversión mesmo do concepto de justicia social. É ignorar 200 anos de historia da nosa América. Ningún tipo de sentimentalismo debe confundirnos, nin os disfaces do guarimbeiro ocasional, nin as de mercenario ou colaboracionista, para voltar as miraxes derivadas das interpretacións intereseiras dos filmes de terceira do Ibeque do Imperiosiño, non nos confunden. Nicolás Maduro, o presidente da República Bolivariana da Venezuela, representa democráticamente o poder popular. Non é un tal vez, nem un por acaso. Non esquezamos, lembremos as víctimas do Caracazo, miles e miles. A resposta do traidor Carlos Andrés Pérez, os primeiros días de marzo, máis de 3.000 persoas, ninguén sabe, miles de persoas asasinadas, fosas comuns, fusilamentos, cárcere. Esta foi a resposta de paz e diálogo daquele goberno de tecnócratas e neoliberais. Lembremos os masacres de abril de 2002 en Caracas, Puente Llaguno. Lembremos o xenocidio na Galiza iniciado en 20 de xullo de 1936. Lembremos o goberno de Allende. Eu tamén quero acabar cantando, porque me parece a mellor maneira de acabar este acto. Estou pensando se facelo ou non, pero é algo que me apetece, creo que me pide o corazón. De pie cantar que vamos a triunfar, avanzan ya banderas de unidad, y tú vendrás marchando junto a mí, y así verás tu canto y tu bandera florecer, la luz de un rojo amanecer anuncia.
Y ahora el pueblo que se alza en la lucha con vos.